Ben, como dixemos, agora imos abrir un turno de intervencións. Os que estades aquí sodes expertos, moitos de vos tedes puntos de vista alrededor desto, tedes traballado, e a voso a hora de intervir e expoñelo. Sí, un minuto. Un minuto, Luís, que che pasan o micro. Disinformation, faltaría un pouco tamén o malinformation. É dicir, que consideración se merece o feito de que aparezcan determinados informes, determinados dosieres que, sendo realidade, pois se produce a súa publicación en un momento determinado ou a idea de prexudicar ao adversario, de prexudicar a unha sociedade, de prexudicar a unha entidade concreta. Nada máis, moitas grazas. Sí, o que pasa é que ese é un fenómeno que entra de cheo na tipoloxía de disinformation, non seña información maliciosa. Quero decir que estamos xenerando unha información con aparenza de realidade fundamentada en un modelo que se acepta como fonte fiable e que se amplifica cando os medios consciente ou inconscientemente lle dan circulación a esa información. Todo o que pasou coa chamada Operación Cataluña, que agora se está, digamos, esbombando, pois foi un caso deste tipo. Xenerar unha información que ten unha aparenza de honorabilidade, pero que non chega a producir desinformación si non hai mediación informacional, entendes? O sea, que ese sería o tema. Creo que entraría dentro de esa categoría de disinformation. Sí, podedes identificarvos e traen agora mismo o micrófono. Gracias. Hola. Son José Julio Fernández, de Direito Constitucional da aquí da Facultade de Dereito. Dúas cousas moi rápidas, dúas preguntas rápidas para non dilatarnos. Unha, tendo en conta a dificultade de precisar categorías, crees que o poder público, a través de fontes formais, legislación en España, directivas na Europa, tería que precisar mellor o que cada cousa? Porque se quedamos o alburdo cos autores que estamos publicando estas cousas, cada un, eso dá lugar a problemas, eu creo que, na resposta, porque se non precisamos as categorías, é unha cousa case científica. Se non temos precisadas categorías, e que nos pode precisar? O legislador español ou europeo. Ou eso é demasiado? É dicir, porque eso entra nunha regulación xa moi detallada. Xa sabemos que a mellor lei da prensa que non existe. É dicir, aí hai unha tensión. E ao fío desto, a outra pregunta. Xurídica, esta é xurídica, pero quero ver o teu punto de vista cualificado. A desinformación pode ter un problema coa liberdade de expresión. Por qué? Ou pode estar favorecida coa liberdade de expresión. Por qué? Porque a liberdade de expresión podería argumentarse que protexe a mentira. Entón, como vamos a loitar contra as fake news se poden estar amparadas por a liberdade de expresión? Digo pode porque isto non está moi claro, pero a efectos xurídicos pode defenderse perfectamente que a mentira está protegida pola liberdade de expresión. Entón, aí hai unha solución, hai unha situación irresoluble. Gracias. Sí, apuntas a un núcleo de dificultade moi trascendente, que, por un lado, combinar a utilización de un sistema de categorías que nos permita automatizar a detección con a imposibilidade de encadrar todas as tipoloxías de desinformación nun algoritmo. Este é un tema fundamental. Podémonos poñer de acordo en moitas, pero é moi difícil a aplicación automática da inteligencia artificial a resolver o problema. Axuda no fact-checking, pero non pode facer o fact-checking sin intervención humana. Primeira cuestión. Segunda cuestión que está interrelacionada. Si aplicamos mecanismos
automáticos de exclusión unha vez que lle poñemos a etiqueta de desinformación, podemos poñer en risco a liberdade de expresión. Pero hai dúas cousas diferentes, unha é a liberdade de información e outra é a liberdade de expresión. A liberdade de expresión permíteme decir, a min párceme que o mundo, a terra é plana, e iso non me pode penalizar, porque eu digo que me parece a min. Agora, se eu digo que basado en un estudio realizado por el catedrático de Geografía de la Universidad de Harvard, hay indicios científicos de que la Tierra es plana, eso, misinformation, no peor dos casos, no mellor dos casos, e disinformation, no peor dos casos. E, por tanto, eso, desde o punto de vista regulatorio, perseguible, con gran dificultade, porque todo isto non se produce solo a través de 4 canles, está aí, como dixen antes, e, por tanto, é moi difícil, digamos, naide sabe hoxe canta desinformación está asequible na rede, naide, non está cuantificado, é imposible. Entón sabemos eso, por exemplo, o dato este da Reuters. Os cidadáns, eles que non son, digamos, vigilantes cualificados, perciben en unha proporción extraordinaria que nas noticias que recibiron do COVID hai unha falsedade. Pero claro, é unha percepción, non podemos... Por tanto, estamos nun territorio complicado. Por eso, a formación, o que decíamos antes, e confiar de dar ferramentas aos cidadáns para poder defenderse. Pero hai outra cousa, reivindicación da responsabilidade editorial máis aló dos medios clásicos. É dicir, un blog é un editor e hai que aplicar lóxicas regulatorias de responsabilidade editorial. Cando fan unha falsedade, ten que ter a mesma posibilidade de ser perseguido que cando fai unha cabeceira digital online ou fai unha televisión. Poniendo en relación a gran escala o fenómeno desinformativo con o fenómeno mundial, ¿no? Y teniendo en cuenta tamén que se podría observar desde certa perspectiva que esta labor de filtrarse que fan os motores de búsqueda editorializante, en certo modo, se observamos críticamente, poderíamos entenderlo como unha forma de desinformación ou de filtrarse de desinformación, como unha categoría de la desinformación. De que maneira pode afectar este novo ecosistema mediático ás culturas minoritarias como a galega? O sea, cales son os perigos, cales son os riscos ás que se enfrentan as culturas minoritarias como a nosa? Máis aló do fenómeno da desinformación, digamos, en términos culturais, o perillo é extraordinario, porque na lógica de aplicación de selección e visibilidade que aplican os algoritmos, tenden a, digamos, ocultar, cando non poñer nun orde de prelación que naide chega a entrar en contacto con esos contidos. Este é o problema, que é a falta de visibilidade. Pues, como loitamos contra a falta de visibilidade? Número 1, producindo contido relevante, concorde ca túa cultura, na túa lingua e de calidade e garantizar a visibilidade. De aí a importancia que sigue tendo os medios públicos concebidos non como medios de comunicación, radio e televisión tradicional,
senón como actores de produción de contidos e de distribución de contidos no ámbito dese gran almacén. E hai unha oportunidade. E, ademais, está demostrado que cando se produce con matriz cultural, identidade, lingua, etc., ten un doble beneficio. Por un lado, é percebido como propio por os membros desa cultura, pero se ademais é feito con calidade, tamén é percebido como un elemento interesante por membros de outra cultura que ao mesmo tempo, cando ten éxito un produto feito ca túa matriz cultural a nivel universal, os propios usuarios desa cultura consideran que iso é unha maneira de prestixiar e, por tanto, son máis interesados en consumir ese tipo de produtos. O éxito de culturas minoritarias como as nórdicas no ámbito do audiovisual, excúsame de seguir falando para decir que ese é un dos elementos. Pero para eso que se necesita? Producir con calidade, porque a xente se provee nese gran almacén, para que cando entren en contacto con el seña gratificante. A proximidade sempre é un punto a favor, a lingua propia sempre é un punto a favor, a cultura reconoxible propia tamén é un elemento que favorece a gratificación e, por tanto, temos ese elemento, pero hai que facelo con calidade. E despois hai que actuar reglamentariamente tendo unha oferta potente que poña no aparador esas producións. E negociando, influindo, traballando cas outras plataformas de distribución desos contidos para que teñan, sexa unha cuota para o meu mercado de produto xenerado polas industrias culturais, neste caso galegas, e, segundo, que no seu algoritmo de selección e de proposta e recomendación introduzcan o factor correlativo a donde está a IP, mira que doado, e, por tanto, darlle prominencia nos catálogos. Por tanto, eso sería, digamos, hai problema e hai solucións, pero require de unha acción industrial potente, generar unha industria de contidos solvente, pero ao mesmo tempo invertir en formación, en infraestructuras, en talento e regular. Ben, hai unha pregunta e unha última logo aquí. Boas, eu son Alberto Quián, da Facultade de Comunicación, profesor de xornalismo, e quero centrarme no tema do algoritmo, porque eu considero que vivimos baixo a dictadura do algoritmo. Explícome. Temos, creuse, unha fantasía na que os usuarios pensan que son libres a hora de tomar decisións, a hora de acceder a uns contidos, a hora de consumir información, produtos audiovisuais, entretemento, etc., etc. Pero é unha falsa liberdade. Esa liberdade, esa suposta liberdade a hora de elixir os contidos que na internet está precisamente predeterminada polos algoritmos, que eses algoritmos están creados por humanos con determinados nesgos e ao mesmo tempo tamén con uns intereses comerciais, políticos, os que sexan. Entón, nese aspecto, sí que é certo que existe unha internet alternativa. O que pasa é que apenas se usa, é dicir, existe unha internet sen algoritmos que condicionen o comportamento dos usuarios. Por exemplo, existen buscadores alternativos a Google nos que os algoritmos non filtran os contidos do xeito que fai Google. E, polo tanto, tampouco existe censura ou editorialización dos resultados que se presentan. Existen redes sociais alternativas a Facebook, Twitter, etc., nas que tampouco existen algoritmos que privilexien determinadas contas, determinados usuarios ou determinados contidos ou que censuren determinados contidos. E cando falo de censura non só me refiro, por exemplo, a eliminar contidos como ten acontecido, por exemplo, en Twitter. Refírome a censurar, por exemplo, a que o algoritmo faga que un tuit teu, por exemplo, teña unha visibilidade menor ca dos outros. Eu supoño que, non sei, imagino que alguén aquí
lle terá pasado algo semellante a ter publicado un contido que apenas ten, como se di agora, viralización, e outra persoa que ao mellor ten, digamos que, un poder de influencia maior polos algoritmos, non pola súa capacidade intelectual, resulta que publica o mesmo tweet e resulta que ten miles ou millóns de impactos, non? Iso é o algoritmo. Entón, claro, falar de democracia e de democratización na internet, que eu chamo comercial, dominada polas grandes compañías como Google, Amazon, Meta, etc., etc., claro, democratizar os contidos, democratizar a función dos usuarios como prosumidores, etc., etc., é unha falsa creencia, non? Esa democratización existe noutra internet alternativa. Indo a isto tamén, precisamente Tim Berners-Lee, que foi o creador da World Wide Web, que foi a ferramenta que si democratizou o acceso a internet, leva xa moitos anos dicindo que o seu agasallo, porque el decidiu non patentar a web, fixo un agasallo á humanidade, e el directamente está dicindo que ese agasallo está prostituído agora mesmo polas grandes compañías e por iso está tamén creando unha internet ou unha web alternativa. É bastante triste nese sentido ver como quen nos agasallou unha ferramenta para empoderarnos a todos, agora ve como esa ferramenta está en mans de 4 ou 5 grandes compañías e ten que buscar unha alternativa para recuperar, digamos que, as esencias, os piares do que se pensou que ia ser a web, non? Que era unha web, un espazo, un ciberespazo colectivo, horizontal, no que non mandasen uns por enriba de outros, onde non houvese xerarquías e onde non houvesen algoritmos que privilexian a uns respecto a outros. Entón, bueno, eu a única mensaxe que teño é que existe unha internet alternativa na que os algoritmos, ou polo menos os algoritmos con nesgos, non existen, en la que todos somos iguais. Só un apunte, por exemplo, por poñer un exemplo tamén, Mastodon, que agora se puxo de moda como rede social alternativa a Twitter, aí non existen os algoritmos, polo tanto, a figura do influencer tampouco existe. Sí, o que pasa é que, o sea, abres un... Para acabar rápido non é... Plantexas unha cosa moi ampla, pero quero che dicir dúas cousas. Unha, dalles tempo e en condicións de mercado a nova rede alternativa de web en canto teña a sustancia básica e a queira vender, que é a atención, operarán todos os mismos sistemas. Chamarase de outra maneira, eu teño unha amplia experiencia en defensa e loita pola comunicación alternativa no mundo analóxico e a lección da historia é que cando un sistema se rixe polas leis do mercado sin mediar posibilidade reguladora, que na era analóxica era máis doado porque podías establecer as condicións e que no novo ecosistema é imposible de garantizarnos, non podemos garantizar que Google teña prácticas non discriminatorias nos seus algoritmos. Non temos xeito humano. A única maneira é empoderarse, defender, xenerar condicións de práctica cando as grandes plataformas fan moito diñeiro no teu mercado, claro que lles podes poñer normas, porque o diñeiro ten que salir daqui. Pero solo así podemos intervir. Concepción ideal, podemos facela toda a que seña. Outra cosa é o grado de incidencia. Pero non quero acabar con unha nota pesimista. Quero dicir, eu creo no cidadán empoderado ante todas as dificultades. E por eso facía a pregunta e respondo positivamente: o público pode facer dano ao algoritmo. Ben, unha pregunta última que hai aquí, vamos a intentar ser breves e ao resto trasladámolas á seguinte.
parabéns pola túa intervención, que foi tremendamente técnica e instructiva. A pregunta puntual é a seguinte: do mesmo xeito que hai un indicador da porcentaxe da desinformación que a xente tuvo con respecto ao tema do COVID, na actualidade hai información de algo tan concreto, tan actual como a guerra de Ucraína, da desinformación. Ese dato, de alguna forma, está presente. E outra pregunta que quería facer, pero que de alguna maneira, pois, espero que a poda facer a intervinte, me parece que é máis ben un tema filosófico, é que eu non son capaz de dar cunha definición un pouco esclarecedora do concepto algoritmo. Non sei se, mellor, desde a filosofía terán algunha... Porque, ademais, incluso a miña desinformación sobre o tema, a miña confusión, aumentouse coa intervención anterior. Nada máis, gracias. A ver, sobre o primeiro, sobre a guerra, non hai ningunha guerra, non houbo ningunha guerra, non habrá ningunha guerra na que non haya desinformación, porque a desinformación é unha das armas da guerra. Por tanto, seguro. Si se está medindo, pois, limitadamente, entre outras cousas, porque hai un viaxe generalizado no ámbito social no que se producen estes estudios en relación a, digamos, o posicionamento sobre que bloque de unha guerra, nunha guerra sempre hai conflicto, lóxicamente, sobre quenes teñen a razón, para entendernos, e, por tanto, eso limita o tipo de achega que se teñen en términos de investigación, pero, evidentemente, isto está na xenda de investigación e dentro dun tempo empezarán a salir os artículos abundantes, xa hai algúns, en términos de relación con desinformación. Medir non se pode medir nin eso. Quero dicir, esta é outra. E o tema do algoritmo é que é moi doado. O algoritmo é... Sí, é moi doado, para explicar-cho doado. O algoritmo é unha fórmula que selecciona un conxunto de información que tú lle dices que valor lle atribuyes a cada unha das variables, pasas o que teñas que pasar por él e él devolveche esa información organizada conforme ao algoritmo. Por exemplo, ti estás vendo normalmente telenovelas latinoamericanas. Xa o sei, pero por eso cho digo. E iso queda na túa traza digital. E o algoritmo quere pensar que pode saber o que ti queres. E tú resulta que estás vendo a telenovela latinoamericana porque tes unha compañeira que prescribe ou un compañeiro que prescribe. Sí? Pero o algoritmo pensa que ti, vamos, tes un deleite extraordinario. Entón, esos son os sesgos, que pretender que polas túas prácticas pasadas xa saben o que queres. E tú, das túas prácticas pasadas, moitas delas xa foron condicionadas polo que eles creían que che ia gustar. Claro, pero tú tes defensa en frente de eso. Ti tes defensa porque ti eres un suxeto soberano e cambiaslle o usuario, borras o historial, faz non sei que, e as búsquedas empezan de novo. Ara, o que pasa é que como estamos deixando tantas trazas en tantos ámbitos de recollido de datos, pois claro, cando procesan esos datos o algoritmo, incluso sin mala intención, despois ademais hai os viaxes, pero incluso sin mala intención, estáche personalizando, mira que guapo soy que sé exactamente lo que queres, e aí o tes. E resulta que hai 1000 cousas que che interesarían que non che parecen. Moi ben, pois damos por rematada esta sesión. Creo que se cumpliu o obxectivo, que era trazar unha radiografía do panorama, fixar algunhas cuestións que seguiremos na próxima sesión. Agora o Consello invitaos a un café e o que agradecemos é que ás e media ser puntuais para non demorar o comezo. Gracias.